Estas imaxes foron gravadas en Vilagarcía tan só uns minutos despois de que todo comeza. Serán pouco máis das 12:30 da mañá e unha das primeiras mostras do que estaba por vir era a falta de semáforos. Tamén moita xente que se botaba á rúa porque no seu centro de traballo non tiñan electricidade. Ao momento comezaban a soar as sirenas da policía e dos servizos de emerxencia. Só na cidade de Vilagarcía houbo que atender 12 persoas que quedaron atrapadas en ascensores, así como axudar a veciños con problemas de mobilidade para acceder ás súas vivendas ou levalos a tratamentos médicos como a diálise. Situación semellante noutros moitos concellos destas comarcas con reforzo da policía e dos servizos de protección civil. En Cambados, por exemplo, montouse un dispositivo para que o centro de saúde non quedase sen electricidade. En Vilanova, o alcalde salientaba esta mañá a coordinación entre corpos, malia as dificultades para as comunicacións, tal como aconteceu no resto de municipios. Ha estado funcionando, y quiero que la gente lo sepa, coordinado perfectamente con unos grandes profesionales, Guardia Civil, Policía Local y Protección Civil. Han estado, hasta que se repuso totalmente el servicio, no ha habido horas, no han parado, han estado recorriendo el rural y el urbano del municipio para evitar, porque siempre puede haber algún amigo de la agenda aprovechándose que no hay luz, hacer maldades. No tenemos constancia de que se haya cometido ningún delito. Na cidade de Pontevedra, os bombeiros tiveron que rescatar 9 persoas en ascensores, entre elas unha mestra con varios alumnos no colexio Calasancio. Moitos establecementos tiveron que botar o peche non sen dificultades. Algúnas tendas tiveron que deixar pola noite a persiana subida ou a medio baixar. Ante isto, reforzo da seguridade. A partir das 5 da tarde convocamos unha reunión no Concello, onde asisteu tamén a Subdelegación de Goberno, a Policía e a Policía Nacional, mayoritariamente para prever actuacións preventivas respecto á seguridade cidadán en todo o Concello, especialmente na cidade, non? Entón, aí se coordinaron os servizos, se incrementaron os servizos tanto da Policía Local como dos bombeiros e a Policía Nacional, e ao final hubo durante toda a noite 19 patrullas que patrullaron a cidade e tamén as parroquias. A luz volvía á capital da provincia, nunca mellor dito, por parroquias. Foi paulatino, porque si sabemos que hubo algunha parroquia, Lérez ou incluso Cerponzóns, que tiña xa electricidade ás 10:30 da noite, logo se foi recuperando ao longo da noite, pois a partir da 1 prácticamente en todos os sitios. Un dos concellos da zona nos que antes volveu o servizo foi o de Caldas sobre as 9:30 da noite. Ali houbo tamén que rescatar unha persoa nun ascensor. No resto de municipios o apagón continuou ata ben entrada a madrugada. Na Illa ou Vilagarcía a luz non volvía ata as 4 e en Poio ata as 5. En Cambados o servizo recuperábase contra as 6, pero noutros concellos como Sanxenxo ou Grove non foi ata a primeira hora da mañá, xa pasadas as 8:30. Co suministro recuperado, os problemas seguiron nas comarcas de Pontevedra, Caldas e o Salnés durante esta xornada nas comunicacións, con dificultade para facer chamadas ou ter acceso a internet, con cortes totais ou parciais ao longo de todo o día.